Boas noites. Un día máis estamos co concurso Atinar e Ganar, dirixido a todos os alumnos de cuarto da ESO dos colegios da zona. Invitámolos a que xoguen con nós. Hoxe temos aquí no plató de Tele20 o Instituto de Chantada que competirá co Instituto de Monterroso. Pero van a ser eles os que se presenten. Soraya. Boas noites, como ben vedes estamos aquí outra vez con vos. Eu sigo ben acompañada. Por unha banda teño a Guillermo e por outra banda a Alberto. Eu, como outro día, son Soraya, va. E vides do Instituto... Do Instituto Ies Lamas das Quendas. Ies Lamas das Quendas. A ver, Lucía, de Monterroso. Pois nada, non sei, o primeiro día que estamos aquí, encantados de estar con todos vostedes. Queríamos decir que estamos algo cansados hoxe porque levamos dende o sábado facendo o Camiño de Santiago e hoxe vimos de unha etapa moi longa, dende Palas de Rei ata Ribadixo, que son cerca de 25 kilómetros ou por aí. Pero nada, encantados de estar con vostedes e con eles, e teño a miña dereita a Silvia Gómez, que ten 15 anos, e a miña esquerda a César Vilar, que ten 16 anos, e eu son Lucía Rodríguez, que teño 15. E nada máis. Gracias, Lucía. Ahora procedemos á selección de preguntas. Co fin de axilizar o proceso, vades a elixir simultaneamente das 20 preguntas 10 para cada equipo. Empezamos por Monterroso. Vadelas ponendo aí. Rápidos. Xa quedan poucas. Última. A selección de preguntas, empezamos co concurso propiamente dito. Pregunta número 1 para o equipo de Chantada. Como se denomina o premio que a Asociación da Feira do Libro Infantil e Xuvenil entregou en Chantada coincidindo coa celebración deste evento internacional? Merlín, Pedrolo, Rañolas, Arlequín. Tempo. Rañolas. Resposta correcta. Pregunta número 1 para o equipo de Monterroso. A Rosalía folclórica de Cantares Gallegos escribiu outra obra de marcado carácter pesimista. De que obra estamos a falar? En las orillas del Sar, La flor, A tristura, Follas novas. Tempo. Follas novas. Correcta. Dade as gracias, non? Gracias. Pregunta número 2 para o IES de Chantada. Que escritor galego, autor do libro Aires da miña terra, tivo grandes problemas co bispo de Ourense pola publicación da súa obra que foi considerada un claro ataque á Igrexa? Uxío Novoneira, Curros Enríquez, Manuel Antonio ou Celso Emilio Ferreiro. Tempo.
Curros Enríquez. Curros Enríquez. Resposta correcta. Gracias. Pregunta número 2 para o equipo de Monterroso. A altura dun punto sobre o nivel do mar coñécese co nome de altura, altitude, latitude ou longitude. Tempo. Altitude. Resposta correcta. Gracias, Lobo. Pregunta número 3 para Chantada. Se te invitan a pasar un fin de semana na cidade de Cristal, a que capital de provincia se están referindo? Ourense, Pontevedra, Madrid, A Coruña? Tempo. Tédela. Sí, A Coruña. Resposta, A Coruña. Correcto. Pregunta número 3 para Monterroso. A Traxicomedia de Calisto e Melibea é unha obra literaria máis coñecida co nome de Celestina, Rinconote Cortadillo, Guzmán de Alfarache ou La Regenta. Tempo. Celestina. Resposta correcta. Como estamos? Como estamos hoxe? Estades acordando os marcadores? Sí. Vos Hombre. tamén, verdad? Faltaría. Cuarta pregunta para Chantada. A Ribeira Sacra, aparte de dar nome a unha denominación de orixe que produce uns viños famosos, xa na época dos Césares ten importante igrexas e mosteiros. Estes monumentos a que tipo de arte pertencen? Gótico, románico, barroco ou renacentista? Tempo. Románico. Románico, correcto, correcto. As respostas un pouquiño máis altas. Vale. Pregunta número 4 para Monterroso. Na nosa comarca celébrase todos os anos un congreso de micoloxía, polo que debemos supoñer que somos uns expertos no tema, ou cando menos coñecemos o nome científico da popular zarrota, ou cerrota, depende das zonas. Fistulina, Lactarius, Amanita ou Lepiota? Tempo. Nome científico. Amanita. Non é correcta. Lepiota. Rebote. Lepiota. Resposta correcta. Toca vos. A ver, pregunta número 5 para Chantada. O conxunto de neutróns, protóns e electróns compoñen un átomo, unha molécula, unha partícula ou unha célula? No. Tempo. Un átomo. Resposta correcta. Número 5 para Monterroso. Os microbios son seres pluricelulares, bicelulares, unicelulares ou celulares? Tempo. Unicelulares. Resposta correcta. Muy ben. Pregunta número 6 para Chantada. Os árabes deixaron moitas mostras da súa cultura na nosa península durante o período que estiveron en España, que foi de 8 séculos. Que monumento importante desta época se conserva en Granada? A Giralda, Medina Zahara, Alhambra, Mezquita? Tempo. Alhambra. Alhambra. Resposta correcta. Sexta para Monterroso. Todos sabemos que o Camiño de Santiago pasa polo concello de Monterroso, pero saberíades dicirnos exactamente por cal destas parroquias é?
Frameán, Pedraza, Sambreixo, Ligonde. Tempo. Ligonde. Ligonde. Non se ve desde ali? No. Sétima pregunta para Chantada. Como se chama unha novela picaresca de autor descoñecido escrita en España onde o protagonista engana a un cego? El Buscón, O neno das mentiras, Guzmán de Alfarache, Lazarillo de Tormes. Lazarillo de Tormes. Tempo. Está ben, pero tela que contestar Vale. Cando... Pregunta 7, sétima para Monterroso. Todos sabedes que Camilo José Cela, Premio Nobel de Literatura no ano 1989, foi acusado de plaxio nunha obra coa que levou o Premio Planeta no ano 1994. Como se chama esta obra? La Colmena, La Cruz de San Andrés, Viaje a la Alcarria, La familia de Pascual Duarte. Tempo. La Cruz de San Andrés. Resposta correcta. Octava pregunta para Chantada de novo. Que hormona é segregada polas glándulas suprarrenais? Tirosina, insulina, adrenalina, testosterona. Tempo. Insulina. Non é correcto. Rebote. Adrenalina. Adrenalina, resposta correcta. A adrenalina que nos fai subir os coloretes. Pregunta 8 para Monterroso. Quen foi o que descubriu a penicilina? Fleming, Lisipo, Pasteur, Edison. Tempo. Fleming. Resposta correcta. Novena pregunta para Chantada. O fenómeno polo cal un corpo sólido pola acción da calor pasa a estado líquido chámase solidificación, fusión, fricción ou calorificación. Tempo. Fusión. Léchela. Sí, é correcto, é fusión, pero dá a resposta deixa... Novena pregunta para vos. Na comarca de Chantada conservas unha torre, vestixio dun vello castelo derrubado na revolta dos irmandiños do século XV. En que parroquia deste concello se atopa esta torre? Brigos, Nogueira, Arcos ou Sabadelle? Tempo. Arcos. Resposta correcta. Esta sí que merece un aplauso. Bien. Aplaudida. Bien. Décima pregunta e última para o equipo de Chantada. Aínda que o miño é o que leva a fama, dice que o sil é o que leva a auga. Saberíades dicir en cal destes lugares verto sil as súas augas no miño? Monforte, Ourense, Os Peares, Ferreira de Pantón. Tempo. Os Peares. Os Peares, correcto. Última pregunta para Monterroso. Na Idade Media, os xograres cantaban relatos en verso que narraban fazañas de heroes. Cal é na épica española o poema máis coñecido e tamén o que se conserva máis completo?
Poema de Roncesvalles, Los infantes de Lara, El cantar de Roldán o El cantar del Miocid. Tempo. El cantar del Miocid. El cantar del Miocid, correcto. Bueno, eu creo que hoxe merecedes un aplauso aínda moito máis forte polo ben que o fixestes todos. A rematar esta primeira parte, os marcadores quedan 100 puntos para Chantada e 100 puntos para Monterroso. Vamos á publicidade, collan lápiz e papel e xoguen con nós agora á volta da publicidade. John Deere, inversión de futuro. John Deere patrocina Atinar e Gañar. Cun trato inmellorable na estación de servicio Chantada SL, surtimos todo tipo de carburantes. Ademais, nas nosas instalacións atopará unha máquina de lavado manual, apeiros para o agro e todos os accesorios do automóvil. Ofrecémoslle tamén a reparación de rodas. Non o dubide, para a súa comodidade, estación de servicio Chantada SL. Coa mellor calidade e o servicio máis rápido, en Monterroso ten os mellores formigóns para a construción con áridos graníticos e calizos. A solución máis sólida coa garantía dunha grande empresa. A Piunca, Sete Iglesias en Monterroso. En Rabelas atoparás todo un mundo de obxetos persoais e de decoración do máis selecto e variado, maletas, bolsos, menaxe do fogar. E se estades pensando en casar, visitade as nosas instalacións na avenida de Monforte e escollede a lista de bodas que mellor se adapte ás vosas necesidades. Rabelas, a mellor elección para confeccionar a vosa lista de bodas está en Chantada. En Moda Ramos pode coñecer as marcas máis prestixiosas para señora, cabaleiro e neno, a prezos sen competencia. Descubra todo un mundo de novidades e deseños ao seu alcance. Visítenos e sorprenderase. Moda Ramos, en Taboada e Monterroso. John Deere, inversión de futuro. John Deere patrocina Atinar e Gañar. Aquí estamos de novo con vostedes. Esta segunda parte do programa consta de 10 preguntas, 5 para cada equipo que vades a elixir ahora simultaneamente. Nesta segunda parte non consiste solo en saber, sino tamén en cavilar. Elixides 5 cada equipo e vades a ter 2 minutos para contestala. Venga. Venga, que estamos sacando toda a audiencia a Gran Hermano. Ánimo. Sí. Rápidos. Rides vos? Non me lo dixeron? Sí. A ver, dixéronmelo ou non? Pois non. Non. Guillermo, non xo dixeron? Non. Pois é certo. Están... Primeira pregunta para Chantada.
Nesta parte as contestacións son na pizarra e teñen que estar as dúas á vez. A ver. A nai e a filla. Unha nai e a súa filla teñen en conxunto 55 anos. A súa idade respectiva está composta polas dúas mesmas cifras, pero colocadas ao revés. Cal é a idade de cada unha? Tempo. Tempo. Resposta. A filla 14 anos e a nai 41. A filla 14 anos e a nai 41. Resposta correcta. Aplauso. Situación, non hai rebote, entonces. Pregunta número 1 para Monterroso. Poderías expresar, título, o número 30. Poderías expresar o número 30 con 3 cifras iguais e cos signos das operacións que utilizache para encontralo. Tempo.
Non é correcta. Nós temos o Rebote. mesmo. Non é correcta. A resposta pode ser 5 por 5, máis 5, 30. 6 por 6, 36 menos 6, 30. 33 menos 3, 30. 10, 10 e 10 en números romanos, Listos. 30. Pero 10, cantas cifras ten 10 máis 10 máis 10? Dice, poderías expresar o número 30 con 3 cifras iguais. 3. Bueno, non pasa nada. Pregunta 2 para Chantada. Sí. Atentos. Xertrudis e Xavier. Xertrudis e Xavier fan unha merenda. Xertrudis come a metade dos pastéis e Xavier a metade do que quedaba, máis 3 pastéis. Non deixaron ningún. Cantos pastéis tiñan para merendar? Tempo. Yo esto no va. Tempo. Resposta? 8 pastéis. Non é correcta. Pastéis? 12 pastéis. Si é correcta. Eu puse a bodega. Pastéis. Non sei, por loto. Pregunta número 2 para Monterroso. Escribindo o número 1000. Como se pode escribir o número 1000 utilizando 5 veces o número 9? Tempo. Pasa o seguinte.
Resposta 2, Monterroso. Xa? Pois non. Vale. Rebote? Nada. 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 A ver, É moi difícil isto. 999 máis 9 novenos, a que é igual? Ah! Vedes? Pregunta 3 para Chantada. Rímonos, rímonos. E iso que hoxe está desavisados, estaba desavisados os dous equipos, non? Cantas follas? Celtia estaba tan enfadada que arrancou dun libro as páxinas 6, 7, 84, 85, 111 e 112. Cantas follas arrancou en total Celtia? Tempo. Resposta 3, Chantada. 3. Non é correcta. Pois a mesma, Monterroso? 3 follas. Non é correcta. Arrancou 5 follas. Porque a 111 e a 112 é unha sola folla. Son caras da mesma folla. Vale. Pregunta 3 para Monterroso. A familia Carracedo. Cada filla da familia Carracedo ten tantos irmáns como irmás. E cada un dos fillos ten 2 veces máis irmás ca irmáns. Cantos fillos e fillas ten a familia Carracedo? Tempo.
Resposta 3, Monterroso. 4 fillas e 3 fillos. 4 fillas e 3 fillos. Merece un bon aplauso. Claro, vos costou, verdad? Sí, era difícil. Pregunta 4 para Chantada. Un xogo de dados. Cal é a suma de puntos máxima que se pode obter tirando simultaneamente 4 dados, tendo en conta que ningún número pode repetirse? Tempo. Sí. Resposta 4, Chantada. 18. 18 puntos. 6, 5. 4, 3. Moi ben. Moi ben. Quedamos como la provincia. Pregunta 4. Pregunta número 4 para Monterroso. O poema da lebre. Un cazador vai de caza. Hoxe come a lebre e mañá mata. Como é posible? Tempo.
Resposta, Monterroso. A ver. No. Que quen come é a lebre, non o cazador. Quen come é a lebre. Cando? Oxe. Hoxe. Resposta correcta. Moi ben, moi ben. Puntuación. Pregunta 5, número 5 é última para a chantada. As lámpadas e os interruptores. Na primeira planta dunha vivenda temos 3 lámpadas e na planta baixa 3 interruptores. Cada un dos interruptores acende unha lámpada. Como podemos saber, subindo soamente unha vez ao primeiro piso, que interruptor acende cada lámpada? Tempo. Que? Resposta chantada, podedele explicar, non fai falta que escribades. Podedele explicar. Ilil, que é o que? Non tes micro. Encendendo as dos extremos. Encendendo as dos extremos. Non é correcta. Vos? Nada. Nada. Vamos a ver, temos 3 lámparas e 3 interruptores. Estamos abaixo, encendemos o primeiro interruptor e deixámolo un pouquiño encendido, que queza. Apagámolo. Encendemos o segundo e deixámolo encendido. E despois subo. O que está quente é o primeiro. O que está aceso, o segundo. E o que está apagado é o último. É o terceiro, non? Non, si. Vale. Pregunta número 5 para Monterroso. A ventá do cuarto de Maruxa. A ventá do cuarto de Maruxa é cadrada e mide 1 metro de lado. Como estaba orientado ao sur e entraba demasiada luz, o seu pai reduciu o seu tamaño á metade, tapando parte dela, pero mantendo a forma cadrada e as súas dimensións. Tanto a anchura como a súa altura continúan sendo de 1 metro. Como podes explicar isto? Tempo.
resposta, Monterroso? Explicámola ou... Porque síguese mantendo o metro de cada lado do cadrado da ventá, o sea, do marco da ventá, o que se reduce o tragaluz por onde entra a luz, que quedaría metade, 0,5. Non é correcta. Rebote, Que a ventá segue sendo a mesma. El tapouna, pero non a modificou. pero tela dibuixada? Non. Non a tes Fixemos dibuixada? unha especie, pero non... Pois nada, non... Este era o que tiñades vos. Claro. Ai, o que tiñades vos. Bueno, pero lo borrasteis. Era así. Lo teníamos, Guillermo, lo teníais y lo borrasteis. Ahora mismo. Claro. Cuando dijiste que no. Pero ¡Qué me dijiste rabia! que no. Pero sí. Un metro, un metro y un metro. Os dais cuenta, non? Bueno, sí. non pasa nada. Non... Entonces, as puntuacións son 120 puntos para Chantada e 130 puntos para Monterroso. A punto estuvestes de quedar empatados. E ata aquí chegamos por hoxe. Esperamos que disfrutaran moito con nós, como nós disfrutamos aquí. Para o próximo mércores, os participantes van a ser Monterroso, que repite, co CPI de Escairón. Vai a ser o último programa desta primeira fase. Faránse os recontos das puntuacións e logo procederase á entrega de premios dependendo das puntuacións. Boas noites e ata mañá. ¡Qué rabia, Dios!